Bueno, pois a regata de hoxe, a ver, sabíamos que estábamos ben, que chegábamos ben o fin de semana. E bueno, hoxe creo que se confirmou un pouquiño que chegábamos ben. Fixemos a nosa regata desde a segunda manga, non podíamos facer moito máis porque era dalo todo e despois esperar o que pasara. O objetivo era recortar puntos a xente que teníamos por encima, porque despois do de onte que, bueno, as circunstancias pois foron as que foron e nos perdimos moitísimos puntos cos que están por encima. Entonces o objetivo era recortar puntos e ao final pois hai un mellor do que, bueno, do que esperábamos, non? Sempre esperas gañar a bandeira, pero bueno, hoxe desde o principio fomos diante e bueno, moi ben, moi ben. Na primeira regata contábamos un pouquiño con que nos costara, porque, bueno, temas de preparación física, estábamos pensando máis nestos fines de semana, que había dúas regatas cada fin de semana, e na primeira quizáis pagamos un pouquiño pois as semanas de carga e todo iso, e o de onte pois foi o que foi, o sea, o de onte foi unha calle que che toca que está mala, o campo igual non era igual para todos, e bueno, xa se viu, todos os que foron por esa calle quedaron últimos da súa manga e de 45 segundos para arriba, o sea que é o que toca, tes que pelear con iso, facer o que poidas e xa está, non depende de ti. E logo tivemos un terceiro posto, creo que foi en Chapela, e bueno, partíamos esa segunda manga, meterte diante é moi difícil, pero bueno, o que eu creo que os nosos postos con Puebla, Coruxo e tal, entre primeiro e cuarto se vai rifar o pescado, digamos. Onte estábamos a 6, hoxe estamos a 3 outra vez, pois a seguir peleando, quedan moitísimas regatas e seguimos optando, o que optamos. O campeonato de liga, como decíamos a semana pasada, é moi difícil. Meira, se non gaña, vai quedar segundo, o sea que é moi difícil quitarlle puntos e é moi difícil quitarlle o campeonato, pero bueno, o segundo posto está aí e intentar seguir gañando bandeiras, que é o que intentalo, o sea, para poder optar a algo bo tes que intentalo, se non intentas ao final non gañas. Entonces pois o objetivo é seguir facendo o mellor posible, pelear con Puebla e o que sexa. This is ending with the summer. This is how I choose to remember. Bueno, a regata de hoxe bastante ben. Empeoraron un pouco as condicións na última tanda, que foi o que nos pudo perjudicar con respecto á segunda, que gañou Ares, pero bastante ben. Igual onte foi unha regata de moito esforzo físico e igual pagamos hoxe un pouco. Vémonos con posibilidades de loitar polas bandeiras e de feito creo que non baixamos nunca da onda de honra. Vémonos parellos, non nos vemos nin superiores nin inferiores. Vamos a estar aí loitando ata final de temporada, que gaño maior. O objetivo é estar o máis arriba posible, se pode ser segundo mellor que terceiro, se pode ser primeiro, pois mellor que mellor. Bien, pues llevamos tiempo sin encontrar sensaciones buenas en el barco en las regatas y parece que estos 2 días pues fueron unas sensaciones agradables. Nuestra pelea es con Perillo, yo creo que Amigrove está un paso por delante de nuestro, pero con Perillo sí que podemos tener guerra ahí durante toda la temporada. Hombre, el objetivo es conseguir esa 10ª plaza y librar el playoff para el año que viene, en principio, estar en la Liga A, continuar en la Liga A.